Bueno, pois chegamos aquí ao que é o Furgoselo. Estamos vendo aquí unha vista do que nos pode coller a cámara, así é todo alrededor. Vamos dando a volta así a modo, mirando todo o que hai por aí, que é un pinar, porque aquí hai animales sueltos, vacas e cabalos. Entonces andan por aí, pois todo o ano sueltos, libres, ao aire deles. Entonces, bueno, aquí non se ve ningún, pero a ver se os hai. Entonces aquí chegamos a onde quería chegar eu, a pena dos 3 pés. Entonces agora aquí de frente vemos un montón de pedras aquí que parece que non teñen orden nin xeito. É como se apilara aquí unha pala. Pero xa iremos vendo, según vayamos andando, como isto. Vemos aquela ali arriba, alta para arriba, todas por aquí, pola parte de abaixo, vemos por aí uns furados que temos aquí, furados aí para o fondo, que se ven aí polo medio arriba, vemos aí todos eses furados que temos por aí, eso está apoiado por aí unhas noutras, así a calquera maneira. Pero vamos a intentar subir por aquí arriba, a ver se damos subido. Vamos a ver, vamos a mirar a ver, opa, arriba, aquí, ya. Bueno, un escalón xa o demos. Ahora seguimos vendo aí outras penas que están aí tamén postas aí encima, ali, aí por debaixo temos aí eses furados aí por debaixo que se ven aí. A ver, se nos poñemos máis para aquí, vemos a claridade colado ao fondo. Ali arriba volve a tocar, prácticamente toca na outra, sepárase uns 5 centímetros da outra, nada máis, Vemos por aquí tamén que está posta aí encima desas, aí todas encima. Aquí temos un canal aquí, todo por este lado, unha pena grande, aquí, así, todo, vemos todo eso. Pero bueno, queríamos subir máis arriba. Vamos a ver se subimos aquí outro escalón máis arriba. Opa. Aí. Xa estamos outro escalón máis arriba. Entón, se miramos así á dereita, o único que vemos son espiños. De pereira todos. De manciñeira ningún. Bueno, entón agora aquí, vamos a ver, vemos aquí unha pena que temos aquí. Vamos a mirar aquí pola parte alta así. Ainda é bastante grandica. Sí, ainda é bastante grandica. E aquí por debaixo ten aquí un furado. Parece que apuñaron aí a propósito. Vese o furado e vemos que pousa en 3 esquinas. Vemos esta esquina aí, que pousa aí, e vemos que prácticamente está tocando noutra ali, pero non toca. Entonces volvémonos atrás coa cámara e miramos aquel punto. Aquel punto é outro punto que está tocando ali. Seguimos, este é outro punto que está apoiada aí. E bueno, como vos dicía, pois é unha pena xa bastante grandica. E a miña dereita quédame, pois esta que vemos aquí, así, que é bastante grande. Bueno, pero esta non é a pena que nós queríamos ver. A que queríamos ver quédanos esta, unha réplica nada máis. A que queríamos ver temos que subir aquí, a ver se subimos. Subimos máis arriba aquí, así, xa estamos máis no alto. Estamos aquí máis no alto, e xa vemos aló ao fondo que vemos o ceo que está nublado hoxe. Non sei se vemos os eólicos aló ao fondo, creo que non. Non se deben de ver. Bueno, entón vamos baixar por aquí, con cuidado. Vamos baixar aquí, por aquí abaixo, a ver se chegamos ao que é a pena que queremos ver nosotros. Aquí temos outra tamén, que esta vimos antes tamén. Pero esta ten 4 puntos de apoio. Esta ten un punto de apoio aquí
Outro punto de apoio que vemos alá ao fondo e outro punto de apoio ali e outro aquí. Esta ten 4, non ten 3. E bueno, aquí polo medio nada. Vemos que están unhas arrimadas ás outras aquí. Estos son cousas da naturaleza, porque isto nadie o veu facer, ni nadie o veu poñer aquí. Agora sí, agora vamos mirar a pena, que é pena realmente a verdadeira, a pena dos 3 pés. Que a temos aquí de frente, aquí a temos. Aquí temos a pena dos 3 pés. Vemos aí á esquerda que ten un pé de frente, vemos o outro, e á esquerda vemos o outro. Pero vámonos a acercar máis para vela mellor. Vámonos aquí polo lado esquerdo. Vámonos aquí polo lado esquerdo, vamos a ver, por aquí, e vamos a mirar esta pena. Esta pena que está posta aquí, vemos o suelo, vamos collendo todo o que é a parte alta da pena, aí así, hasta a ver o punto de apoio. Vemos aí o punto de apoio donde apoia a pena grande de todo, que xa vemos que por outro lado, por debaixo da pena se ve o día. Que temos aquí un paso, cabemos pasar por aquí, por debaixo dela, pero non por este lado, debemos pasar por outro sitio. Entonces vemos aquí este pé que temos aquí. Este pé, collemos aquí do suelo, que sigue sendo, é todo unha pena. O que fan os pés é todo unha pena, todo. Non hai 2 nin 3, é solo unha. E vemos aquí o que apoia aí. Apoia xusto aí. Nese trociño, apoia. Bien, vale. Seguimos aquí sobre a dereita, na mesma pena. Seguimos polo suelo, vemos o suelo, e vemos como baixamos aquí da outra, temos unha baixada, e a continuación temos outro punto de apoio, que nos apoia xusto ali. Vese perfectamente a claridade por abaixo, e o que apoia na outra pena. O sea que vemos o que apoia aí. E iso é unha pena sola. O sea que non hai 3 nin 4. E hai unha sola. Vámonos separar para coller a pena, pois desde aquí de máis longe, a que está na parte alta. Aí a vemos na parte alta, vémola aí, así. Bien, vemos a punta dunha pata que ten aí. E agora vamos intentar colarnos por debaixo dela por outro lado. Vámonos colar por outro lado, por aquí. Vamos a intentar pasar por aquí, a ver, se damos subido, opa, aí. Bien, xa casi nos metemos debaixo da pena. Debaixo da pena temos todo este hueco que vemos aquí, todo isto está debaixo da pena. Esa é a parte alta da pena, todo, esta é a parte baixa. Vale, bien, vamos a ver se nos colamos logo para baixo, por aquí. É un sitio bastante xusto, pero si se colle por aquí para baixo. Xa estamos salindo do outro lado da pena. Estamos salindo aquí, salimos aquí ao outro lado xa. Como ves, como salimos xa, que xa non vemos nada máis que a maleza que temos, vamos a intentar baixar. Baixamos da pena para o suelo, para mirar e dar a volta aquí para verla pola outra cara. Entonces nos giramos aquí e vemos a pena aquí, o que é a parte baixa da pena. Empezamos a ver aquí no suelo, todo o que é a parte baixa da pena, por aquí, así, e a subimos aquí, así, aí, bien, e vemos ali, por aí, todo, así. Todo este é unha pena, todo por aquí. Vemos as figuras que fai aí, que está... Aquí ten como se lle fixera un asiento pequeniño. Vemos agora, a través dela, pola parte de baixo, por onde pasei eu,
para mirala. Entonces ahora miramos la pena aquí por este lado, así. A ver, se nos separamos un pouquinho máis e non caemos. A ver, para poderla coller. Aí. Aí a collemos e vese tamén os 3 puntos de apoio. Como vimos polo outro lado, como estaba apoiada. Entonces aquí debaixo, pues nada, subes aquí a pena, como se te queres botar aí unha siesta aí deitado, podela botar. Isto é feito da naturaleza. Aquí temos tamén outros como se foran uns asientos aquí. Bueno, aí os temos. Este como se fora un asiento feito polo temporal. E aquí temos outro. E bueno, pois do que é apenas 2-3 pés que hai no Forgoselo, na parroquia de Iglesia Feita, pois pouco máis nos queda que contar. Está aquí, son cosas da naturaleza que nadie fixo para que quedaran aquí. Están feitas aquí, e aquí botarán, supoño, centos de anos, porque isto non se vai mover de aquí. E quedámonos, pois, coa imagen de vela por debaixo, así, vamos a ver. Quedámonos coa imagen de vela así por debaixo, apenas 2-3 pés, no Forgoselo.